A charla que vai ser un repaso ás tecnoloxías que estánse a utilizar xa en Galicia nos últimos anos e que poden axudar no manexo reproductivo das granxas. Basicamente voume centrar ao final en intentar comparar explotacións que están utilizando tecnoloxías para a detección de celos, xa que mundialmente temos aceptado como que o principal problema reproductivo nas granxas é a boa ou mala detección de celos. Entonces, como temos explotacións que están utilizando estes sistemas de detección, queremos comparar aquelas que teñen coas que non teñen para ver que nos aportan realmente e se de alguna maneira son rentables, paga a pena instauralas dentro das explotacións. As conclusións comentarémolas, por suposto, no Congreso, nas xornadas, pero penso que sí que é un tema interesante porque dá un pouco de pena ver como granxas que non instalan este tipo de sistemas ven influenciado moito a rentabilidade das explotacións e, sobre todo, o conseguir ou acabar estes índices reproductivos pola mala detección de celos que existen nas granxas. Estamos traballando cunha raza que, pola produción que ten, cada vez manifiestan menos os celos durante menos tempo e isto limítanos moito as posibilidades de deixalas preñadas, estantes.